A pesar de ser unha zona moi confluída de Cambados, a veciñanza das rúas Baltar e Abarca denuncian ter un servizo doutra época, ou mellor dito, non ter servizo ningún. Segundo explican, as súas casas non contan nin con saneamento nin con servizo de abastecemento de auga. Temos o problema de que non temos nin alcantarillado, nin aguas municipales. A parte, as aceras están todas desfeitas. Unha palabra, que estamos abandonados do ayuntamiento. Ao non ter un bo sistema de saneamento, os sumidoiros cheiran cando se estanca a auga e os seus pozos acaban recibindo augas residuais. O maior riesgo que temos é o tema do alcantarillado, que están, a maioría da xente está conectada a aguas pluviales. E iso vai a bomba que teñen aí ao lado do puente, que é o manda para a depuradora de Trajove. Ese é o problema máis grande que temos, os cheiros, os mosquitos no verán, todo o rollo. E a xente que estamos todos indignados co ayuntamiento. As preto de 20 casas desta zona tampouco contan con abastecemento de auga. O servizo que reciben ven dos pozos da zona que se atopan contaminados. Non aquí desde o Casarello hasta o puente non hai agua da traída. Todos estamos conectados aos nosos pozos da casa, pero os nosos pozos están todos contaminados, con aguas residuales. Este problema fai que as súas casas chegue auga non ata para o consumo. O que non se fixeron análise dice que pódese consumir fervendo ou ducharte, podeste duchar con ela que non pasa nada porque sale a unha temperatura bastante alta. O centenar de veciños afectados explican que non é problema de cores políticas, senón deixadez por parte dos alcaldes de Cambados dos últimos 30 anos. O alcalde, o señor Tourís, no ano 98, aprobou en pleno que se iban a poñer alcantarillado máis agua. A mala suerte foi que non o aprobaron no presupuesto no presupuestos. E agora o problema que temos aquí é ese, que ao non haber o alcantarillado, todo está contaminado. Os veciños están fartos de agardar e din que xa é hora de que o Concello faga algo. Aumentarán as súas reivindicacións e solicitarán unha reunión coa alcaldía despois das eleccións para que se dote a Rúa dos Servizos o antes posible.